que ten que ver ca Lagoa d'Antela. Bueno, seguramente que sabedes que a miña estirpe materna ven da Limia. A Lagoa era o maior humedal da Península Ibérica, era un lugar moi fermoso, e que levaba aparellado ademais toda unha estrutura económica, non? É dicir, na Limia se vivía, a xente vivía moi ao redor da Lagoa, e se vivía da Lagoa, de alguna maneira. Ainda fai pouco, nunha presentación de Sonora, unha das personas que estaban, cando falamos da Lagoa, lembrou que de neno iba a cazar sabesugas, que se vendían, se querían as sabesugas na Lagoa, e se vendían para extraer o sangue, non? Cando isto era unha práctica médica normal. Entón, neste poema se fai referencia a Lagoa d'Antela e se fai referencia ao nome de Antela. Antela, ben sabedes, que é alta, non? É dicir, é aquel conxunto da mámoa e o dolmen. Entón, realmente, o que é míticamente a Antela, a Lagoa, é unha especie de enterramento colectivo, non? Daí ven o nome de Antela. Entón, bueno, sabedes que os dólmenes, en Galicia, moitos dólmenes teñen corredor, é dicir, cando se abre para introducir no dolmen un novo cadáver, pois se abre o corredor e se pasa a través do corredor que está bordeado por idoliños, que son esas figuras de tamaño moi pequeno, megalíticas, que apenas teñen diseñados os ollos, non? Os idoliños de pedra que están bordeando o corredor, non? Isto en Exipto serían pois as leóns ou outro tipo de cousas. Aquí é unha cousa, bueno, de outra maneira. Entón, pois, bueno, hai en este poema que vou ler, pois eso, o contacto, de alguna maneira, hai unha serpe que, de alguna forma, colle as ondas da Lagoa e se abre a anta para depositar un novo corpo na anta, non? Con isto todo, pois, o que quero falar é de que cando faleceu a miña nai, o que eu sentín era que, de alguna maneira, eu ocupaba o posto da miña nai nunha cadea, non? Ou nun elo, de genético, por así decilo, de mulleres que, si miramos hacia atrás, pois a mí o que máis me interesou de todo isto é romper a fronteira histórica e prehistórica e ir a un lugar que a mí me interesaba moito, que unha antepasada que ten os meus xenes, sin duda alguna, e que aínda non sabe falar. É dicir, que vamos a chamarlle simia, eu no libro lle chamo madre simia, non? Eu non sei se era unha simia, pero desde logo non era unha humana no sentido no que nos entendemos a humanidade. Era unha mamífera, claramente, e era unha mamífera que eu quero supoñer que está a punto de falar, pero aínda non sabe falar. A mí isto me interesaba por moitas razóns. Me interesa porque eu creo que de alguna maneira o poema é un tipo de lingua, dentro do que é a lingua en general que falamos, que vive moito nesa fronteira do que aínda non se pode falar porque quedamos enmudecidos, como quedamos enmudecidos en moitas ocasións, e ao mesmo tempo xa estamos a punto de falar, non? Entonces, bueno, eso pues, se dá en circunstancias moi normales, como é, por exemplo, cando estamos ante unha perda, que de repente pues, quedamos enmudecidos, non damos falado, cando nos enamoramos, bueno, hai diversas situacións na vida na que non temos palabras, perdemos a lingua por completo. Mesmo cando dormimos, perdemos a lingua, porque nos soños, a lingua que escoitamos non é exactamente a lingua de uso que falamos, non? Entón, a mí me interesan moito eses lugares, eses momentos nos que os nenos, cando están aprendendo, e as nenas, cando están aprendendo a falar, ainda non teñen a linguaxe, eses momentos, porque o poema será aí, nesa fronteira entre a lingua que uso, que falamos, e outro tipo de lingua que é diferente e que enmudece. E, de alguna maneira, a poeta ou o poeta é unha persona que se empeña en decir o que non se pode decir, é decir, aquilo que as palabras non dan dito, porque as palabras non dan dito as cousas que cando enmudecemos. Se enmudecemos é precisamente porque nos quedamos sin palabras, pero os poetas son seres bastante teimudos que o que queren é escribir o indecible, é decir, cando a lingua non dá, queren que dé, e iso, de alguna maneira, pois, é o poema. Entón, a min, pois, nese elo de antepasadas, que
que son parecidas a min, que teñen o meu pelo, por exemplo, eu xogo un pouco a imaginar esas cousas así, que teñen, pois, que eu me parezco a elas de alguna maneira, e que evidentemente non as vou ver nunca, pois que están aí nesa fronteira, máis alá incluso do paleolítico, e que están nesa fronteira, non? Entonces, bueno, eu dime conta un pouco de que de repente, de todo eso, que son, que todas as personas o temos, porque a cadea xenética é a mesma, pues, transformada, pero é a mesma, é dicir, eu resumiría nunha frase, ali hai unha muller que se parece a min, pero nunca vou conocer, non? Esa a circunstancia. Entonces, digamos que o corpo materno a min o que me facía era como a miña nai, estaba ali diante na rompente desa estirpe, eu non tiña un cara tú a tú, e digo tú a tú porque son de Ourense, non digo ti a ti, ca morte. Eu antes de morrer a miña nai pensaba que era unha persona moi sabia e que sabía moito da morte, porque xa resulta que xa pasara varias mortes. Pero cando faleceu a miña nai, eu me sentí nunha situación de orfandade que para mí foi unha sorpresa, que non a esperaba. A verdade é que non a esperaba. Entonces foi cando me din conta deso, de que o que me pasaba é que eu estaba na rompente da miña estirpe e que non me quedaba filtro de ningún tipo, que estaba vendo a morte de forma en directo e sin ningún tipo de barreira, nin de fronteira, nin de filtro, non? E que, bueno, estaba na rompente da miña estirpe, que é a frase que ti querías que dixera. Estar na rompente da miña estirpe quere decir, porque isto da estirpe e da liñase pode parecer algo aristocrático, pero que non me estou referindo a nada aristocrático, senón que a estirpe, a miña, cando falo da miña estirpe ou da miña liñase, o que estou falando é de todas esas mulleres que desde alá, desde esa que chamo eu madre simia no libro, ata eu, e que é común para todas as personas. Eu non sei se nos homes estas cousas se poden ver desta maneira, non? Ou na masculinidade, pero desde logo eu asinto como muller, asinto así, non? Que veño pois aí transmitindo esa cadea. Por iso este libro tamén está dedicado ás miñas fillas, porque elas van a ser as seguintes que van a estar na rompente da estirpe cando elas, por suposto, pues, non son poetas e non dirán este discurso que estou dando eu, pero bueno, esa é esa idea, ¿no? Entón, bueno, o libro de alguna maneira ten varias liñas de forza, pero unha das liñas de forza é eso, esa idea de que o ver a morte cara a cara, pues a mí non me quedou máis remedio pues, que de, o ignoraba a morte ou me facía colega da morte de alguna maneira e asumía pues, unha finitud absoluta que nunca sentira e que ten que ver con esa orfandade e por outro lado esa conciencia que agora se fixo moi patente de pertencer pues, a unha liñase, no meu caso a liñase pues, é fundamentalmente unha liñase de pastoras, de vendimiadoras, de xente que emigran, que aparecen nese poema que eu quería ler, que en algún momento leré. E facendo, indosa a liñase esta, pois no poema, aparte da Antela, tamén aparece a liñase paterna, non? Meu pai, que tamén despois pois, quería ler algún poema sobre meu pai, porque isto é este libro fundamentalmente materno, pero tamén aparece algo meu pai, pois era, bueno, el criouse cos primos, porque a súa, bueno, había unha migración, non? Entonces criouse na casa da súa tía, eran 12 e el foi o número 13, e eses 12, prácticamente os 12 menos 2, o sea, 10 deses curbáns do meu pai migraron todos, emigraron todos. Entonces, pues neste poema hai un momento que pode parecer moi extraño, e falo das ancestras e falo do bombardeo de Barcelona, pero que as curbáns do meu pai pasaron a guerra en Barcelona. Entonces, pues aí fago a esa recollida. Bueno, entonces son esas dúas cousas, un pouco estar ver a morte desta maneira, non? Ese sentimento de orfandade e por outro lado, pois a conciencia de ter de pertencer a un liñase xenético e pensar un pouco pois en todas esas mulleres que, Dios mío, a cantidad de mulleres que temos cada un de nós detrás, homes e mulleres, non? Que temos detrás, non? E, bueno, pois vou ler ese poema e declara a dor. Agora ti, esa cabeza plana triangular da ancestra. Nos bordos, medran carballos,
e as leiras son de centeo e trigo, e nos adentro do verso tubérculos. As portas da anta abren para coller o corpo da concepción. Os teus anéis son lagoa, nela descansan as que non admiten ser perturbadas, nada se interponsa entre ti e a morte. Declara a dor. Os teus anéis son río que sostén a caeira de socalcos, as ancestrais cultivan e beben o preve da pavía. Con elas soportas o bombardeo de Barcelona, con elas serás América. Non son mudas, non gardan silencio, acadaron a serenidade. A túa cabeza é triangular, o teu idioma recta en este intre mudas a pel para que florezan os mundos. Nada se interponsa entre ti e a morte, declara a dor. Un brote que se escribe nas augas da antela, nomes que son dun río. Por iso cultivo un xardín para poder decircho, non me toques. Buah.